Boa tarde, xente. Aquí estou, como prometimos na introdución, para comezar con este primeiro episodio, o capítulo desta serie da IGTV da miña conta de Instagram, Mes da Ciencia Contada en Galego, o primeiro episodio no que trasladarei a este medio audiovisual o fío feito xa fai un tempo da entrada número 1, a día de hoxe sigue sendo a número 1, tanto en visitas, como en lectores, como en comentarios, como en retroalimentación con os lectores, consultas feitas. Cheguei a ter a máis de 50 comentarios nesa entrada, e máis de unha vintena de consultas feitas a través de diferentes medios, no blogue mesmo ou polo correo electrónico vencellado ao blogue, con xente que agradecía que eu levara a cabo esa pesquisa, esa recollida de información sobre este desaxuste metabólico, porque serviulles de moita axuda para resolver as dúbidas que tiñan e para poñerlle nome ao que lle estaba acontecendo. Feito que non só fai especial este artigo, esta entrada, por ser o número 1, a máis vista ou a máis viral, por dicilo así, do meu blog, senón pola axuda que prestou a xente de cara a resolver nalgúns casos pois certos síntomas, certos problemas que atopaba a xente que non sabía que nome poñerlles, non? Mágoa que eu nesas consultas sempre remitía ao seu doutor ou ao especialista ou ao dietista, nutricionista, que en moitos casos coñecemos. Aquí, se me permitides, abro unha paréntese. Son consultas privadas ás que, por desgraza, non toda a xente pode acceder económicamente a elas, e que dende aquí solicito, reclamo e luto para que se teña en conta a figura de dietista nutricionista na sanidade pública, unha sanidade pública desnutrida, porque non ten en conta a presenza do dietista nutricionista en diferentes áreas de asistencia sanitaria, non só a nivel metabólico ou nas especialidades de endocrinoloxía é necesario un dietista nutricionista, en áreas de oncoloxía, en servizos de nefroloxía, onde hai unha forte relación ou un forte vencellemento entre a alimentación que recibe o paciente, o tratamento farmacolóxico, de cara a unha cura moito máis axiña, moito máis facilitada da enfermidade, é o máis importante, unha mellora na calidade de vida do paciente cun bo tratamento dietético, controlado, axeitado, específico para cada paciente por estes profesionais sanitarios, os dietistas nutricionistas, aos que a sanidade a pública, os xestores da sanidade pública a día de hoxe seguen a ter na oscuridade ou restringidos a certas patoloxías, non permiten o acceso ao público xeral de xeito gratuito e de xeito específico para mellorar a súa calidade de vida, e que é necesario que loitemos para que manteñamos o público non só na sanidade, en educación, en outros servizos do noso estado de benestar, se queremos seguir mantendo ese estado de benestar, senón tamén da mellora deses servizos públicos, pois con casos como este da sanidade desnutrida, da presenza dos dietistas nutricionistas na mesma, para mellorar a calidade de vida dos pacientes que sofren as patoloxías. Fecho o paréntese, comezo con este resumo do que son as hipoglicemias reactivas. Estes desaxustes metabólicos que acontecen no organismo, no que no tocante a ese sistema que ten o organismo, certamente complexo, de cando inxerimos alimentos, permitir que a glicosa presente en todos os alimentos poida ser absorbida e favoreza a entrada ao interior das células do noso organismo.
todas las células de nuestro organismo tienen unas puertas especiales para permitir la entrada de la glucosa que absorbemos, lo que ingerimos de nuestra dieta. A chave que permita a apertura de esas puertas para que entre glucosa en las células es una hormona bien conocida que es la insulina. Sabemos que los pacientes diabéticos que son insulinodependientes o dependientes son personas que no son quien de producir insulina y requieren de insulina transgénica, insulina transgénica, porque si no tendríamos que matar nuestros porcos para producir insulina de xeito natural, también lo dejo aquí como recordatorio, como lembranza. Son insulinodependientes porque requieren de esa insulina para poder regular o mantener sus niveles de glucosa en sangre. Pero no caso de una persona normal, en el momento que ingiere a glucosa, pasa a su intestino delgado o magro, es absorbida para llegar a las células. La insulina actúa como chave abriendo esas puertas. Cuando la persona sufre, sin ser diabética o siendo diabética, una hipoglucemia reactiva, lo que está a acontecer es que las puertas están abriendo de más, es decir, hay niveles de insulina mucho más elevados o por arriba de los niveles de referencia cuando ya no hay más glucosa para ser absorbida o para entrar no interior de las células. Y por eso los niveles de glucosa en sangre de las hipoglucemias reactivas son bajos, porque el cuerpo está a producir mucha más insulina. Es decir, está como o nuestro organismo, nuestro cuerpo está reclamando una mayor presencia de glucosa en sangre cuando ya acaba de recientemente de absorberla, pasar al interior de sus células, no es necesaria. Por eso ese desajuste metabólico en ese proceso de absorción y de entrada de la glucosa en las células. Esto fue descubierto en personas no diabéticas en 1924 por un médico Cyril Harris. Las causas a día de hoy pues son muy diferentes. Tenemos desde causas alimentarias o de absorción, como pueden ser las que acontecen cuando alguien sometido a una intervención cirúrgica gástrica puede sufrir o síndrome de dumping o tiene un baleirado gástrico muy rápido, a causas como las hipoglucemias reactivas idiopáticas, donde el doctor no es quien de atopar una origen concreta, definida o conocida para esa hipoglucemia reactiva. Pueden ser varias orígenes, puede ser una, pero no se conoce con exactitud, puede asociarse a varias, por eso le va a nombre de idiopática. Y luego están las hipoglucemias reactivas, que están vencelladas a ciertas enfermedades. La más conocida es la del cáncer de páncreas, la presencia de insulinomas. Pero también tenemos las vencelladas a la intolerancia hereditaria a fructosa, a enfermedad directa y sobre todo a do alcoholismo, porque la ingesta de alcohol, que es una molécula hipoglicante, favorece a generación de las hipoglucemias reactivas, que tienen como principales síntomas, o del mismo xeito que las hipoglucemias no reactivas, pues a aparición de suores, tremores, mareos, cansancio, fatiga, sensación de mucha fame, alteración en la visión, alteraciones en la visión, suores fríos, ansiedad, sensación de desmayar. Son muy variados en tipo, en intensidad, dependiendo de cada persona. Por eso su diagnóstico, su diagnóstico es muy compleja
e ten que darse lugar ao que se coñece como a tríada ou o triángulo de Whipple. É dicir, ten que cumprirse de xeito combinado e conxunto ao mesmo tempo que o paciente teña baixos niveis de glicosa en sangue, é dicir, se atope por debaixo de 60 mg de glicosa por decilitro de sangue, que presente todos os síntomas vencellados, as hipoglicemias non reactivas e as hipoglicemias reactivas, e que cando se restablezan os niveis de glicosa en sangue, os niveis habituais ou de referencia, que son 90-100 mg de glicosa por decilitro de sangue, desaparezan os síntomas vencellados a esa hipoglicemia reactiva. Ese sería o xeito de levar a cabo esa diagnose ou ese diagnóstico da enfermidade, que en moitos casos é moi complexo. O tratamento, a día de hoxe, fundamental é un tratamento dietético, daí a importancia e a reivindicación do papel do dietista-nutricionista. Temos, as persoas que padecemos, que levar a cabo unha dieta moi controlada, axeitada, as nosas características individuais, os nosos parámetros e as nosas particularidades. Pero sí que antigamente existía un tratamento farmacolóxico con unha serie de fármacos, con unha serie de medicamentos que tiñan como principios activos a carbosa e o diazóxido, que hoxendía están en desuso, non se empregan para este tipo de desordes ou desaxustes, porque no seu momento, cando se suministraban tras a súa inxesta, observábanse moitos efectos secundarios e evitouse seguir suministrando para evitar estos síntomas. Aquí remato o vídeo, o primeiro vídeo desta serie, agardo que gostarades del, que quedáramos un pouco máis claro que son as hipoglicemias reactivas, que poida servir para axudar, se difundides ou compartides, para que outra xente pois poida descubrir que é o que está acontecendo cando se sinte mareada e non atopa explicación a ese mareo, cando comeza a suar frío ou cando comeza a ter tremores ou cando se sinte fatigada, cansada ou ten sensación de fame cando non pasar nin 2 horas que acabou ou rematou de xantar ou de cear. Así que nada, graciñas, obrigada pola vosa atención. Vémonos no seguinte vídeo, deica logo.